Pasa de ser líder a ser liderada, a chorar baixo a ducha para sentirse liberada. Gabriel acurta as rendas. E Gabriela pensa, quizais unha está mal posta, síntome un pouco afogada. Gabriela segue aguantando porque sentir síntese afogada, pero aínda non o está. Aínda que a veces pensa que o día menos pensado el farao. Gabriel encargouse co paso dos anos de colocar a venda nos ollos de Gabriela perfectamente opaca e negra. Pero ela, un día, mirándose ao espello, tocándose a cara brutalmente marcada, despegóuse a venda e aí viuse a mirada. Gabriel estaba traballando, ela mentras engaiolada, así que botou unha nota pola xanela e rezou que alguén pasara. Derrubándose no sofá, pensou que así sería a súa vida mentras o seu corpo o soportara. Pero de súpeto tocan á porta. Invade o medo e a esperanza, asómase pola mirilla e aparece Anabel. Ten a mirada doce como o mel e sen necesidade de usar as palabras busca axuda e por fin afástase de Gabriel. Pasan os días e ela recupera o sorriso ao mesmo tempo que desaparecen os negróns. O seu alento aínda é salgado por todas as vaguas que tivo que tragar, pero lembras a si mesma que ela era loitadora e guerreira. A súa vida recupera, solta o medo e a pena e por medio de Anabel un día coñece a Miguel. Amable, servicial, educado e detallista. Como o mesmísimo arcanxo que desterrou a Lucifer, así ela sentiu que o fixo con Gabriel. Aínda que de cando en vez algunha das cicatrices lembrabanlle tempos pasados, ela encargouse de formar recordos felices. Gabriela, 1991-2023. Miguel non era arcanxo, pero si Gabriel Lucifer.